Pues sí, como os decía, en esta primera mesa redonda que hemos tenido, hemos hablado de la importancia de la colaboración público-privada y hemos detectado ya problemas en comunicaciones, en digitalización y también en la formación para el emprendimiento. Seguimos ahora con una ponencia que lleva este nombre: Empleo en el rural gallego, retos y oportunidades. Seguimos con el hilo conductor, hablábamos de algunos problemas, vamos a ver si encontramos soluciones, porque de esos retos nos va a hablar el conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, don José González Vázquez. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Pedíronme que adecuara a intervención máis ou menos 20 minutos. Eu vou tratar de non pasarme dese tempo. Dicirlle, en primeiro lugar, que evidentemente, cando estaba dicindo ahora que estaba na radio, por eso me retrasei un pouco, que cando falamos de emprego de calidade, e cando falamos das competencias que ten esta Consellería, non podemos esquecer que o 97% do territorio que hai en Galicia é territorio rural, é territorio de superficie rústica, e, polo tanto, falar de emprego e falar das competencias da miña Consellería é falar tamén, por suposto, do rural. E tamén é falar de algo máis que sector primario, porque é certo, e falaremos dun dos principais problemas que hai nestes momentos pois a nivel empresarial, que é precisamente a escasez de man de obra, tamén se detecta no sector primario. Eu falaba dunha parte moi importante desta comarca, como é todo o negocio vitivinícola, que ten necesidade de man de obra cualificada, pero tamén na provincia de Lugo, pois todas as explotacións lácteas, polo coñecemento que teño no meu cargo anterior de conselleiro de Medio Rural. Non falamos, digo, como primeiro principio, que hai demanda por parte das empresas, hai necesidade de postos de traballo o máis axeitados posibles ás súas necesidades, e non só no sector primario, sino que nun conxunto de actividades que teñen total cabida no rural galego. Dende a perspectiva de dar un pouco os datos da Consellería, quero dicir que, se falamos en estadísticas, Galicia está nestes momentos en moi boa situación dende o punto de vista das estadísticas oficiais do mercado laboral. Por que digo isto? Porque con datos a peche do mes de abril temos a cifra de parados máis baixa dende que temos registros, dende fai 28 anos, 126.334 desempregados. Nunca baixáramos de 127.000, non? Se tocamos a outra cifra, que son os afiliados á Seguridade Social, pois temos a cifra máis alta dende o ano 2009, 1.068.335, e no momento máis álxido, no que máis emprego creamos, foi 1.090.000. Estamos moi cerca de chegar a cifras históricas. Isto, como primeira impresión, diría que casa, o que haxe a cifras de paro, que teñamos que traballar nese ámbito, casa mal con o que falaba eu, e volverei a repetilo en varias ocasións, pero ademais están tamén aquí os representantes da patronal, e así mo fixo saber o presidente da Conferencia de Empresarios de Galicia, que hai moita demanda de man de obra por parte das empresas, non? E quizás sería o primeiro reto desta Consellería, que, como digo, tamén ten que ver co rural, non? Que é como somos capaces de casar a demanda de emprego que hai por parte das empresas coas ofertas, é dicir, ten moito que ver fundamentalmente coa formación, non? Interésame tamén, falouse, decía a presentadora antes, de colaboración público-privada, interésame tamén trasladar outro dos principios que eu quero que queden claros, que estamos intentando sacar adiante dentro da Consellería, que é un proceso de escoita activa, non? Creo que aquí, nos retos que ten a Consellería, emprego, comercio e emigración, hai moito coñecemento na parte privada e, polo tanto, que temos que facer os políticos, sobre todo nun ámbito como este, que afecta tanto ás empresas, e nos que teñen tanta trascendencia as empresas, é escoitar o máximo posible. Eu lle chamo escoita activa porque, evidentemente, nos vamos facer as nosas propostas, pero queremos tamén escoitar o que hai do outro lado, o que hai dentro da perspectiva privada. Cando falamos de emprego, temos que falar en dous ámbitos. Temos que falar de emprego por conta allea, isto é unha cuestión, logo me referiré a ela, e temos que falar tamén de emprendemento. E, se me permiten, no emprendemento temos que ligalo moito ao comercio tamén, porque o comercio, 24.000
empresas ou comerciantes polo miúdo en Galicia, na maior parte dos casos estamos falando de traballo autónomo con moi pouco traballo por conta allea neses comercios. Non? Estamos falando de pequenos empresarios ou microempresarios. Non? Nós temos detectado a posibilidade de que haxa moito máis emprendemento no rural, por eso non é que se fixera agora, senón que é unha rede que leva xa 2 anos funcionando, teño que decir con moi bons datos, agora os trasladarei, pois pusemos en marcha a rede de polos de emprendemento que basicamente son polos ligados ao rural pola súa propia localización. Fíxense aí, temos nestes momentos 13, antes de que remate o ano serán 15, pero en concreto en Lugo, por darlle os datos, temos polos en Mondoñedo, na Fonsagrada, en Friol e en Monforte de Lemos. En Ourense están en Verín, o Carballiño, o Barco de Valdeorras e Baños de Molgas. É toda unha declaración de principios, quero decir, nós estamos colocando todo isto precisamente no ámbito onde non éramos capaces de chegar con pois, a nosa orientación, o noso apoio ao emprendemento. Tamén nestes momentos decirlle que pois estamos falando xa de preto de 1.800 iniciativas empresariais de todo tipo, servizos o 19%, hostalería o 15%, actividades de comercio o 14%. Levamos prestados neste tempo, en pouco tempo que levan funcionando os polos, máis de 5.000 titorías, 450 reunións. Non quero enchelos de datos, pero sí creo que é importante pois trasladar que nestes momentos a Xunta ten aquí pois unha ferramenta, miro pois para algúns dos meus antigos colaboradores na Consellería de Medio Rural, que ten como un dos retos coordinarse con todo o ecosistema de apoio ao emprendemento que temos en Galicia. É dicir, temos que buscar, ben sexa pola liña de especialización ou pola liña da colaboración e coordinación, pois que sexamos capaces de dar o mellor apoio posible a todos esos emprendamentos. Por citar algún outro foco de emprendemento no rural, os grupos de desenvolvemento rural, eu creo que aí hai sinerxias moi claras e que nos poden, por suposto, levar, vou pasar rapidamente, que nos poden, por suposto, levar a mellorar ese apoio ao emprendemento. Non? Fíxense, sacamos, foi dos primeiros actos que eu tuve, creo que o primeiro acto que tuve como conselleiro de emprego, pois pusemos esta páxina web que é o mapa de emprendemento precisamente nesa vontade de buscar a coordinación. Temos que ser capaces de trasladarlle con claridade a xente onde ten que buscar axuda cando está intentando emprender. Non? E aquí este espazo virtual de apoio pois xa agrupa a 162 entidades. E ao mesmo tempo tamén estamos tratando dun xeito, eu creo que tamén bastante didáctico, de apoiar a ese emprendemento cunhas microguías que se levaron pois, ao pasado Consello. Temos 16 guías, microguías de emprendemento pois, que están nas páxinas web correspondentes. Non? Temos máis posibilidades para motivar o emprego. Eu faría mención aquí ao Impulso Autónomo Horizonte 2027. Creo que non é tampouco día para dar un montón de cifras do que se está facendo. Eu teño que decir que estou francamente sorprendido da capacidade que ten de apoio esta Consellería polo volumen de axudas. Precisamente o reto é acertar con esas axudas, non axustalas o máximo posible. Hai marxe de mellora dentro dun traballo que se viña facendo extraordinario, pero creo que se pode mellorar. Non? Aquí quixemos pois reforzar tamén a aposta polo emprendemento coa creación dunha Dirección Xeral de Traballo Autónomo e a outra pata que nos interesa pois tamén visibilizar que é a economía social. Eu centraría hoxe falando de rural a economía social no que se refire ás cooperativas. Das 1.859 cooperativas que temos en Galicia, o 64% delas están recollidas ou están en territorio rural. Non? E ten que ver tamén, se me permiten, falando pois, no que se refire ao rural, en emprendemento, con outro dos retos, non? Que é que non se nos caia o noso comercio polo miúdo. Hai moito comercio nas cidades, pero tamén hai moito comercio nas cabeceiras da comarca, e nas vilas, e nas propias aldeas, non? Aquí temos que apostar, un dos retos, por solventar o problema da remuda xeracional, que temos un plan de remuda xeracional e próximamente sacaremos unha orden de axudas para facer esa remuda. Tamén é importante, ligando xa outro dos pés da Consellería, que é o da migración, e dentro do programa Retorna Cualifica, logo lles falarei del tamén un pouco polo miúdo, pois esa capacidade de atraer talento pode ser tanto para emprego por conta allea, como tamén para facer, como estamos falando, pois novos emprendementos, incluso tamén no rural.
Temos, como digo, diferentes axudas. A min me gustaríame destacar no ámbito do rural, do medio rural, pois, ademais dos programas integrados de empleo, a posibilidade de crear territorio a través do emprego de calidade. Non? Hai aquí xente pois, que está desempeñando proxectos de co-living, coworkings. Eu creo que o rural galego é un espacio inigualable para poder atraer a xente, incluso de moi boa cualificación, estou pensando en nómadas digitais, para poder, pois, dixéramos, de algún xeito, contribuir tamén ao desenvolvemento rural. Non esquezamos que hai moita empresa tradicional e moita empresa instalada no territorio, e moita ligada ao sector primario, que necesitan man de obra, pero temos que conxugar o cubrir esas necesidades de man de obra, o cubrir a remuda xeracional dos comercios, co mesmo tempo tamén poder atraer a xente pois, dun determinado perfil que é moi interesante para apoiar, dixéramos, pois, o desenvolvemento do territorio rural de Galicia. Preocúpanos especialmente, dentro desa escasez de man de obra, o tema da formación. Como somos capaces de axustar a formación ás demandas das empresas. Eu xa anticipo a todos os representantes da patronal que vou falar non só cos representantes da patronal, sino que tamén coas empresas dos diferentes sectores que din, eu non o poño en dúbida, pero están aí os datos, que faltan 15.000 persoas ou man de obra, ou hai unhas 15.000 vacantes na comunidade. Os datos oficiais son 12.000, outro día pois o presidente da CEC me falaba da 15.000, pero temos que precisar con claridade cales son eses postos de traballo e temos que ver por que non somos capaces de casar os desempregados ou a formación dos desempregados con esa demanda por parte das empresas, que, ademais, como digo, é unha demanda real. Que estamos a facer nós para millorarlo? Ademais de o que lle estaba contando, pois estamos reforzando as nosas oficinas de emprego. Nós creemos, as oficinas de emprego pode valorarse en maior ou menor medida, pero o certo é verdade que Galicia conta con 54 oficinas de emprego e temos que avanzar moito máis na orientación dos traballadores para ser capaces de elevalos, pois dixemos, a esas exigencias ou esa demanda de emprego por parte das empresas. Non? Temos posto en marcha unha ferramenta de inteligencia artificial para casar as ofertas de traballo coa demanda. Estes días pois estamos empezando a poñela en marcha e eu teño moitas esperanzas postas nesa ferramenta. Non? Pero, sobre todo, creo, temos que facer dúas cousas na formación. Temos que ser máis flexibles, e aquí estamos falando dun tema que atinxe tamén o Goberno central, é dicir, temos unha formación moitas veces moi ríxida nos cambios, hai certificados de profesionalidade pois que tardamos 4 anos en cambialos, o millor o que necesitamos é que se forme a xente en parte deses certificados de profesionalidade. Non pode haber un certificado de profesionalidade ligado coa viticultura e ao millor o módulo que nos interesa é o de podadores, porque hai falla de podadores. Non? Por lo tanto, temos que reflexionar, non é unha cuestión só da comunidade autónoma, e temos que ser capaces de avanzar na flexibilización da formación. Isto ten que ver tamén co avance nas microcredenciais, as formacións, as píldoras, se queren, formativas, que se axeiten totalmente o que demanda a empresa para o seu traballador. Non? E, se me permiten outra reflexión, así do pouco que teño visto, pois dende que estou na Consellería, pero xa se vai tomando algunha idea, temos que tratar de situar a maior cantidad de cartos posibles de formación nas empresas. É dicir, eu creo que hai moi bons centros de formación, non vou ser aquí que nos critique, por suposto son empresas tamén, pero hai cartos para todo. E temos que ir moito máis alá no que poñer os cartos nas empresas para que fagan a formación dos seus empregados. Ademais, é que é clarísimo, onde hai máis inserción é cando a empresa fai esa formación. Estou pensando, por exemplo, en cualquier tipo de traballo práctico, que non hai que buscar títulos para ser tornero, para ser tractorista. Bueno, tractorista igual fai falta carné, pero en todo caso non hai que buscar títulos. O que hai que buscar é que as cualidades do traballador, que son boas, teñan unha formación axeitada para poder traballar. Eu quero poñer aquí en valor as unidades formativas das empresas galegas. Temos un orden de axuda de 8 millóns de euros, finaliza o plazo o 30 de setembro, e nestes momentos é concurrencia non competitiva. Cando se agote, é que agotouse, pero nestes momentos só hai peticións por 3 millóns de euros. Eu creo que aí ou non estamos comunicando ben ou non estamos chegando suficiente ás empresas, pero temos que agotar o prazo e dicirlle con claridade ás empresas que están aquí que cubriremos os 8 millóns, e se temos que ampliar, pois ampliaremos, porque nos parece moi importante esa aposta. Isto ten que ver, se pode pensar, cando se fala de unidades formativas, que só son grandes empresas, pero non, está posibilitado para calquer tipo de empresa, por suposto tamén para empresas do rural. Déixeme que fale un pouquiño tamén, dentro destes
20 minutos que me puxeron, que fale un pouquiño tamén do comercio. Eu teño que decir que no reparto de competencias estou especialmente satisfeito de ter comercio en emprego tamén, porque falaba antes que o comercio é fundamentalmente traballo autónomo. A mí me preocupa, dentro dos retos, pero tamén as oportunidades, me preocupa especialmente o comercio das cabeceiras de comarca, o comercio polo miúdo. Non desboto o comercio das aldeas, pero é certo que aí hai menos posibilidades, pero sí teño unha preocupación clara polo envellecemento dos comercios nas cabeceiras da comarca e, ademais, creo que foron sempre focos de atracción de toda a poboación desas comarcas e que, polo tanto, temos que seguir apoiando, non? Me preocupa tamén, vamos a poñer en marcha un plan, polo menos analizar polo miúdo cal é o seu estado, as prazas de abastos que teñen moita importancia no que é a vida desas cabeceiras de comarca. E creo, este é un exemplo, Sober, e todo o seu entorno, Monforte, dixéramos a comarca, creo que é moi importante ligar o comercio polo miúdo das cabeceiras da comarca ao potencial turístico que ten o noso territorio rural. Aí creo que hai camiño por facer, que podemos probablemente actuar bastante máis, sobre todo podemos traballar con experiencias piloto. Eu digo con claridade que en algunha comarca vamos a facer algunha experiencia piloto co ánimo de fornecer o máximo posible o seu comercio polo miúdo. E creo que unha liña é ligalo tamén ao turismo. Nese ámbito da remuda xeracional, sin ningunha dúbida, o programa Retorna ten que xogar un papel importante. Eu comentaba antes con Venancio, non só traerse xente para traballar por conta allea, sino que tamén facer esa renovación. E aí creo que tamén hai un campo importante en eses comercios polo miúdo, que son rendibles, pero que se van a pechar porque non hai remuda nos familiares da xente que o leva, non? E, ademais, probablemente, sin desbotar a xente que está no territorio, que veña xente de fora tamén pode contribuir a esa innovación tan necesaria no comercio, non? Eu tiña aquí un exemplo de unha medida que nos pode funcionar a corto plazo, que é o bono comercio, simplemente por citarlle que prácticamente 3 días se esgotou, o que indica que a xente está disposta a comprar no comercio polo miúdo. Probablemente esta sexa unha medida moi de choque, non é a medida que pode resolver as cuestións a medio e longo prazo, pero sí un indicativo da forza que ten ese comercio cando se lle dá un pouquiño de dinamismo, non? Estamos traballando tamén na estrategia do comercio de Galicia. Eu tamén decir aquí aos representantes do comercio que poidan estar hoxe e todos aqueles que teñan algo que ver con el, que esa estrategia vai ter un proceso de participación pública, hai que falar con todo o sector, pero temos que ser capaces de acertar nun tema que é vital para manter a vida das nosas comarcas, das nosas vilas, por suposto das cidades, pero eu diría que nas cidades hai máis dinamismo, non pretendo aquí tampouco decir que non haxa problemas nas cidades, pero me preocupa especialmente este ámbito no rural, non? E, por último, o programa Retorna, non? Temos unha estrategia, e digo temos porque está dentro da Consellería, tamén somos aquí a Consellería da Emigración, dentro da estrategia Galicia Retorna, a mí me parece especialmente interesante o Retorna Cualifica Emprego. Aquí estamos a falar de traer a xente, vamos falar só do Retorna, e logo decir que eu non teño ningún inconveniente en que non sexan solo, por suposto, descendientes dos que algún día se foron, só faltaría. Aquí nos sirve todo aquel que teña ganas de traballar e que cumpla os condiciones, tantos que están aquí como os que veñan de fora. Pero sí é certo que creo que é moi simbólico apostar por traer aos postos de traballo que se requieren en Galicia fillos, netos ou besnetos dos que algún día se tuveron que ir porque tiñan que ganar esa vida noutro sitio, non? Ese é o núcleo, non, da estrategia Cualifica Emprego Retorna. E aí estamos traballando nestes momentos, diuse unha primeira fase o ano pasado, para ser capaces de identificar aqueles que se queren vir sendo, como digo, descendientes de emigrantes, os que queren retornar. Hai unha demanda absolutamente extraordinaria, tanto de Sudamérica, en menor medida de países europeos, pero estamos vendo que hai moitísima demanda. Eu teño aquí tamén datos, pero falamos de moita xente na que temos que ser capaces, e digo yo como reto, pero tamén como oportunidade, en primeiro lugar, de ligalos o máximo posible ás demandas das empresas. Eu aquí miro para algún empresario, vamos a pedir compromisos ás empresas, pero vamos a tratar, dentro desa procura activa de traer xente que responda ás súas exixencias, de afinar o máximo posible o proceso de selección en orixe. De nada nos serviría traernos a xente que despois, polo que sexa, non cumpla os requerimentos das empresas. Entón, aí creo que se hai compromiso por parte das empresas e posibilidade de facer
pois o de poñer en riba da mesa postos de traballo atractivos e de calidade, nós, desde logo, vamos a apostar por afinar o máximo posible os requerimentos en orixen para atraer a xente que mellor se adecue ás exigencias das empresas. E outra cuestión importante no programa Retorna é facer un traxe a medida para aqueles que veñan aquí. Temos que pensar que lle estamos pedindo a alguén, e é certo que temos ventaxas, porque o noso territorio, pois nestes momentos está en moitas mellores condicións probablemente que moitos dos países nos que no seu día emigraron pois a xente galega, pero que lle estamos pedindo a xente que cambie o seu proxecto de vida, e se falamos de xente pois do outro lado do océano, pois que cruce o océano para virse para aquí coa súa familia, non? Polo tanto, é cambiar o seu proxecto vital, e aí creo que temos que profundizar ou afondar na solución de todos os problemas que se lle poden dar cando alguén toma a decisión tan importante como lle estou comentando. Aí, sin ningunha dúbida, para min, un dos principais problemas, se algunha cousa vamos a facer, ten que ver coa vivenda, con ser capaces de darlle resolto ese problema. En definitiva, atraer talento a Galicia. Hai outro programa, e vou ir rematando xa, que non é o Retorna Cualifica, pero que nos interesa especialmente, que é o programa de formación para o arraigo. É xente que está aquí residindo xa de xeito irregular, as cifras falan de arriba de 12.000, non é un tema menor, e que a través da formación poden acadar contratos de traballo e poden acadar tamén a residencia legal. Temos un piloto que funcionou moi ben o ano pasado con Cáritas, con as CFA, os Centros de Formación Agrario. Vamos a potencialo, porque estamos vendo que, ademais, aí hai moi boa inserción e moi boa disponibilidade por parte da xente migrante que está en situación irregular. Hai un traballo tamén previo de selección, porque non todo o mundo está disposto a traballar, pero no piloto que fixemos traballou moi ben, e, de logo, nós vamos a seguir apostando por esta liña. Remato xa, para cumprir os 20 minutos. Que vou a decir aquí? Levo prácticamente 6 anos da miña experiencia profesional sendo conselleiro medio rural. Eu son un defensor ferviente do rural galego, das posibilidades que ten. Cando decimos que Galicia é unha terra de oportunidades, o rural é o cerne, o centro desa terra de oportunidades. Temos moito traballo por desenvolver. Creo que a Conselleira Medio Rural ten unha magnífica persoa, que non sei se está por aí María José, pero o seu fronte hai proxectos moi interesantes, estou seguro que ela tamén os vai a facer, pero o rural é máis que o sector primario. A Consellería tocaba o sector primario e nós creemos que no rural hai moita máis capacidade para xerar emprego en moitos máis ámbitos. Seguro que se vai falar aquí de falla de servicios. Seguro que se vai falar da necesidade de ter mellores comunicacións. Eu non vou entrar en ningún tipo de disquisición, pero tamén digo que se botamos a vista atrás, os que somos de algún sitio do rural, e vivimos no rural, o que había antes en cuanto a medios de comunicación, en cuanto a conectividade e en cuanto a todas as condicións que hoxe temos no rural, creo que temos moito avanzado. Eu recordo na Consellería que fixemos algún exercicio de coller e valorar todas as aldeas con boa conectividade digital e que están a menos, imaginemos, de 5 minutos dunha conexión a 52, e hai un golpe tremendo de asentamentos poboacionais hoxe en moi boas condicións de habitabilidade, de servicios e tamén de comunicacións para poder facer o esforzo, dende logo, non de vendelo, sino de conseguir que moita xente veña ao rural. E dentro das exixencias que temos, eu creo que traer xente ao rural cubre moitos dos retos que nos plantexamos como políticos, tanto o reto demográfico como o despoboamento, como, en definitiva, e para min isto é fundamental, impedir que o territorio quede abandonado. Temos que xestionar o territorio dentro da actividade do sector primario, pero, por suposto, dando moito máis servicio, dando moito máis emprego, e diversificando todo o que se poda para acadar o obxectivo fundamental, que para min é que un territorio extraordinario como é o rural teña a maior cantidad de xente posible, que, ademais de vivir no rural, poida tamén vivir do rural. Moitas grazas.
Muchas gracias, conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González Vázquez. Simplemente alguna de las ideas clave que nos dejaba, sobre todo el tema de ajustar la formación a las demandas. Nos decía el conselleiro que está Galicia en sus niveles de paro más bajos, que hay mucha demanda, falta quizá oferta, tenemos mucho que trabajar ahí está el programa Retorna, entre otros, para conseguirlo. Hacemos una pausa para la comida, en torno a 45 o 50 minutos volvemos, hacia las 3, y antes pido a las autoridades, por favor, que pasen por el fotocall para hacer una fotografía de familia y que ya nos pueda quedar el recuerdo. Gracias.